trimestre un ciclo, un pequeño ciclo de 3 conferencias sobre un tema muy concreto, la nutrición. Entonces, para empezar con ese ciclo, hemos pensado que nos podía venir muy bien, para ponernos en situación, traer a alguien que supiera hablarnos de lo que comieron nuestros antepasados, antes de que existieran los supermercados y cosas de estas, ¿qué se comía en Galicia? Para eso inmediatamente pensamos en el profesor Javier Castro, que inmediatamente, con mucha cortesía, pues nos dijo que sí. ¿Quién es el profesor Javier Castro? Bueno, en pocas palabras, porque lo interesante es que nos hable él, no que hable yo, es profesor de la Universidad de Santiago, del Departamento de Historia Contemporánea. Ha impartido docencia en 2 universidades francesas distintas y tiene una investigación muy coherente, centrada toda en temas de alimentación y de nutrición. En ese plan ha tenido el reconocimiento de premios nacionales e internacionales a labores concretas, trabajos de investigación sobre este tema. Yo realmente creo que no tengo nada más que decir. Yo creo que está ya presentado, ya sabemos que nos va a hablar. Recordar que hace tiempo, relativamente bastante tiempo, ya estuvo aquí en el Ateneo hablándonos de establecimientos hosteleros en Santiago. ¿Verdad? Sí, cafés, tabernas. Y bueno, pues vamos a ver qué nos cuenta. Muy bien. Bienvenido de nuevo al Ateneo. Gracias, gracias, muchas amigo. Gracias, Emilio. Boas noites a todos, gracias por estar aquí en esta noite outonal. Empezando outono, xa deixando de lado un pouco o tempo soleado e preparándonos para o tempo máis ben dos cocidos e das setas e das castañas, os magostos que ven en outono e nos alegra un pouco o padal e nos reconfortan o corpo e o espírito, ¿verdad? Falta fai, para irnos preparando. Vamos a facer un pequeno recorrido pola historia da alimentación, por o xantar dos galegos e das galegas ante tantos séculos, a ver si de un xeito un pouco distendido e ameno, porque non se trata de ser indixestos tampouco nisto do emprego da palabra con desmesura. Ben, unha primeira pregunta que nos podemos facer antes de iniciar esta navegación no tempo é se antes se comía mellor que agora. É un comentario que se escoita a doito, non? Antes as comidas salían moi ricos, eran estupendos, e en cambio agora pois todo está desaborizado, as pitas son de granxa, os porcos tampouco dan pois unhas carnes con aquel sabor de antes, aqueles touciños, aqueles lacóns, etcétera, etcétera, ¿no? Bueno, realmente, como seguramente les informarán y sabrán muchos de ustedes, los nutricionistas, o único que se pode decir do pasado era aquello do grupo Les Luthiers, que decían que non está nada claro que o pasado fora mellor. O único que podemos afirmar é que todo o pasado foi anterior. Eso como máximo. A partir de aí xa son especulacións e soños, ou ensoños, ¿no? Ben, a cociña galega, que mantivo os galegos en todo este tempo, en bastante bo estado, como podemos ver, na paisaxe humana que se nos ofrece, que nos ofrecemos uns diante dos outros, e que ademais se pode constatar cando no século XIX se establece o servicio militar e os mozos os tallan nas quintas de toda España, non os cuartéis. Entón, oportunidades, temos unha radiografía de como están mantidos a mocedade española en conxunto, non? E encontrámonos con que neses tallaxes, a altura, a envergadura, non sei, estreito de peito, estas cousas, bueno, pois os galegos estamos no promedio, né? 3 provincias galegas sobardan un pouco o promedio estatal en canto a altura e envergadura,
e unha un chisquiño por baixo, pero en conxunto andamos na media, é dicir que o sistema alimentario galego foi quen de manter a unha poboación grande, chegamos a ser o 15% da poboación total de España no século XVIII. E a emigración ten moitas lecturas, pero unha delas é tamén unha historia de éxito. Tiñamos tanta xente que non dábamos collido, porque éramos unha gran cantidad, e isto é, nos fala do triunfo de un sistema alimentario que permite que a poboación se reproduza, creza e ande por aí polo mundo e volva despois, en gran parte. Así que non foi un mal sistema o nos, funcionou basicamente, bueno, e sigue sendo un sistema que alimentario que conforta. De feito, nas dietas lixo, no dirty food e o fast food de hoxe en día, que está menoscabando seriamente zonas da dieta catalana, da dieta mediterránea, en Cataluña, por aí, Baleares, en Galicia, a penetración destas novas dietas nada saludables é menor. E é menor, en maior medida, na mocedade, tamén hai que decirlo. Pero o conxunto da población resiste medianamente, bastante ben. E isto é porque, bueno, estamos razoablemente satisfeitos co condumio que temos nos, froito dunha historia culinaria, e nos gusta a comida galega, que ademais é un motivo de atracción turística relevante, o segundo motivo despois de Praia, Sol e así a Catedral e demais. En fin, que é algo que gusta aos de fora tamén e que ten prestixio. Galicia cómese ben, dice por todas partes. E algún dos platos típicos galegos son dos que están pois, na primacía nas cartas dos restaurantes de todo o Estado. Bueno, para alegrar un pouco a vista, podemos ir vendo así estas maravillas que nos alimentaron e alimentan hoxendía. A ver se facemos ben. Bueno, estes son algúns libros onde eu falo estas cousas, a mesa de manteis, a de unos cantares. Aquí temos unha clásica lareira das boas, que ten chimenea, unha certa altura, non as populares que estaban a ras de chan e que nin chimenea tiñan e que o fume saía, como decía Curros Enríquez, por entre as tellas daqueles tellados das aldeas que fumegan e que testemunhan a súa existencia no vale ou na aldea, e que tamén ennegrecían as cociñas e facían que a atmósfera nelas fose, bueno, sinón irrespirable, case que. Non hai máis que ler as comedias bárbaras de Valle Inclán para decatarse de como estaban aquelas cociñas cando entran algúns personaxes nunha lareira. Chega unha lareira para tentarse, para alimentarse. Bueno, aquí temos o clásico pote, isto nos nutrimos os galegos, o pilar central da dieta atlántica, a ver se logo mencionamos algo de todo isto, que espero que se mencione tamén en nas seguintes charlas. O pote, que, bueno, un pouco supón un emblema da gastronomía galega que case que toda ela preferentemente se asenta no pote, é dicir, na cocción. Frente á fritura da dieta mediterránea, a dieta nosa galega e atlántica por extensión baséase na cocción, que é unha forma moi saudable de preparación dos alimentos. Cocemos o pote. Bueno, as cociñas de ferro, chamadas bilbaínas, pero que podían ser tamén de Ourense ou de Sargadelos, non? Bueno, aquí as boas comidas, as bodas de antes, Outomaior nos reflicte un pouco ese ambiente do mundo próspero da aldea. Esta é, así xantaban nunha boda, nunha reboda, os labregos acomodados, que podía ser como moito un 10% do mundo campesiño, non máis. A maior parte dos campesiños celebraban unha boda moi modesta, moi parca. Isto era o luxo. Hai esa tentación pictórica de centrarse no máis deslumbrante, colorista e folclórico. A gran boda, así e tal. Igual que nalgúns museos etnográficos, a indumentaria que reflicten é a indumentaria dominical. O traxe típico galego é o traxe de domingo e dos ricos. A maior parte da xente non vestía así, senón moi de outra maneira, verdad?
apenas tenía roupas, máis que indispensables, en fin, remendos por todas partes, pais a fillos pasaban as roupas adaptadas, etc., etc. E moito moi ennegrecidas por este fume das cociñas. E non había unha roupa especial para dormir, a veces dormían coa mesma roupa de traballo, sudada ou mollada, despois dun día enteiro o vintimperio. En fin, esa é un pouco a realidade, pero, bueno, os museos etnográficos, que agora xa non fan así, teñen outra actitude máis, en fin, omnicomprensiva, pois incurría un pouco en esta desviación optimista, non? E poñer o máis específico, pero con glamour, con xeito, máis presentable, non? Para ofrecer unha imaxe dignificada da identidade, pero non é real, non? Bueno, nos Antares pasaba outro tanto. De feito, este repertorio que imos ver rapidamente, se a tecnoloxía nos axuda, aí está cocido nos Antares, cocido especial do Entroido. Aí temos un cociniño xeitoso, os seus garbanzos, as súas patacas, a verdura, a ondosa, o caldo galego, ¿verdad? tantas fames remediou, bueno, caldo de berza, caldo de repolo, caldo de castañas tradicionalmente, despois de patacas, dende hai 200 anos escasos, e caldo pola mañán, caldo polo mediodía e por veces caldo pola noite, e mesmo caldo o día seguinte, moitas casas, non? Nos din os Gregorio Varela, os nutricionistas, temos entre nós nutricionistas moi senlleiros. O presidente da Asociación de Nutrición Española era un galego e sigue sendo outro galego neste momento. E nos advirten de que o caldo galego, o caldo típico de Galicia, o recocelo, o requentalo, perde parte do seu potencial nutricional, concretamente a vitamina C, que prácticamente se extingue. Bueno, moitas mulleres dirían aos nutricionistas, pero mire, non se requentaba todo o caldo, sabe? Apartábase un pouquiño, e ese era para a seguinte inxesta, e ese era o que se requentaba. O resto deixábase, porque senón enranciábase antes de tempo. O sea que había trucos para evitar ese efeito, aínda que non cabe dúbida que coas sucesivas quentamentos o caldo perdía valores, cualidades, ¿no? Bueno, isto outra maravilla, ora para outono, e soñando con isto, pronto veredes nas vosas mesas o lacón con grelos e pataquiñas, ¿verdad? Un chourizo aí festoneando a mesa, o polvo cosa, plato de madeira, o seu pimentón, aceitiño e tal, maravilloso, un prato logradísimo, moi simple, casi o máis logrado, casi que sempre participa do principio da sinxeleza, o que é moi abigarrado e barroco normalmente se perde en aspectos irrelevantes. Este é un dunha austeridade e dun logro simple, brillante, exitoso. Quen concebiu por primeira vez foi unha muller. Este prato realmente tivo un momento de gracia, un momento de inspiración que convertiu este prato nun dos máis célebres de toda España. E vallades a onde vallades, de Bilbao a Málaga, de Barcelona a Cádiz, encontraredes en todos os santos restaurantes pulpo a gallega, bueno, polvo a feira. Bueno, cautivou os padales de todas partes. Un prato tan simple, non? Prato que, bueno, aúna o polvo, que como ben sabedes, case que sempre era seco, secábase nos sequeiros, nas praias, e así chegaba a Ourense, e a Carballiño, e ali perto onde estaban as pulpeiras máis famosas, e, bueno, este polvo, logo, poñase a remollo, recuperábase case que milagrosamente, dai saía este polvo, que se cocía nestes potes de cobre, e a propia concentración de varios polvos dáballe máis sustancia, e as pataquiñas e todo isto, e sabían moi sabedeiras, por iso non sempre na casa se consigue ese punto gustativo que logran as pulpeiras. Hai un pouco gran concentración de proteína do pulpo ali pululando, e que iso, pues, iso contaxia, iso afecta a cada un dos polvos que saen dali.
ou cortado das tesouras estas, que tamén lle dá un punto, todo ten a súa importancia aí. Os a clave está nos detalles, case que sempre. As tesouras estas típicas, o corte que se facía, é importante tamén. E logo Pementón. Pementón foi unha gran achega. Nos pasamos a maior parte da historia dos galegos sen pementón, sen pemento vermelho. Sufrimos bastante, supoño. O pementón chega de América. Bueno, século XVII, sobre todo, XVIII, é cando se populariza. Entón, hai que pensar que antes non había maneira de que o polvo tivera este xeito. Tampouco o condimento do sal era doado de atopar en tempos antes do século XIX, porque o sal estaba estancado. Estancado igual que o tabaco, é un estanco. Entón, os reis de España acordaron que non estaba mal gravar fiscalmente o sal, que todo o mundo consumía sal. E entón, estancouse. Solo se vendía en algúns sitios moi concretos, nos establecementos, e a un precio moi elevado. Entón, o sal era un produto difícil de conseguir e indispensable. Vos pensade como se salga a carne do porco, por exemplo, e como se condimenta o polvo sin o sal. As patacas, cando se introducen, logo falaremos un pouco desto, non gustaban moito en parte porque tiñan pouco sal. E eran variedades aínda menos sabedeiras que as que logo por selección fomos coñecendo. E a xente non quería comer patacas cando no século XIX empezan a estar en solfa as patacas. Entón, bueno, tivo que vir o general Prim, na época da Revolución Gloriosa do 68, xa a final, na Primeira República, para decretar o desestanco do sal. O sal liberalizouse e a partir dese momento a xente puido botarlle sal aos cachelos, ao polvo e a todo e ao caldo. E as cousas, a comida galega tivo máis salero, en certo modo. E isto foi, bueno, ese momento histórico. Antes, polo tanto, a dieta era saudable, é dicir, con pouco sal, por necesidad. Ben, polo tanto, o pimentón que vai a condimentar o pulpo e que vai a alegrar tamén os friames, os chourizos. Pensade que era podía ser un chourizo color grisáceo, como eran as carnes sen pimentón, teñen unha cor nada atractiva, verdad? E un sabor, ¿verdad? O pimentón é conservante e saborizante. E encima ten cromatismo, eso tamén se come coa vista, verdad? Entón, bueno, a partir do pimentón, da difusión do pimentón, os chourizos duraban máis, sabían bastante mellor, eran daban pois unha alegría no prato na mesa ou no prato común, que era onde comía a xente, un prato común, coa man fundamentalmente, o garfo, o tenedor introducese moi tardíamente, entra en Europa no século XVII e entre nós no mundo campesiño non se usa. Úsase a culler, a mao, o pan, o soporte e a navalla. Pero o garfo, o tenedor, hai que agardar ao século XX para que se vaya difundindo pouco a pouco, a gas nas cidades onde a burguesía si emprega xa no século XIX o garfo, o coitelo. E a comida un pouco como a coñecemos hoxe. Pero isto é reciente. Bueno, aí temos entón outro prato exquisito e a merluza galega. Bueno, todo o que leva esta cousa a galega é un pouco así, cocido, co preve este a allada, ¿no? Outra vez o pimentón, o allo, a pizca de vinagre, disque, ¿no? Este preve, de alguma maneira, o preve nacional galego, por excelencia, ¿no? Hai quen di que os galegos compensamos o politeísmo dos santos, temos un mogollón de santos, o compensamos con monoteísmo dos preves. Temos unha única salsa, que é fundamental, ¿verdad? Non hai unha outra máis, pero no mundo popular este era o esencial, un chisco de aceite, a veces, un pouco de allo, vinagre, pouco máis. No mundo burgués hai cinco ou seis preves, pero este é por excelencia, xa o de Picadillo na cocina práctica, ese libro inexcusable nas familias burguesas, non só da Coruña, e que cando casaba unha filla, pois era un libro que se lle daba a unha filla para que gobernara a cociña,
Do mesmo xeito que despois, recientemente, Simone Ortega fixo este libro de receitas, bueno, sobrinha de Ortega y Gasset, ¿verdad? Este libro de receitas, mil non sei cantas receitas de cocina, mil cantas, diez ou mil, mil, 1080 receitas de cocina que triunfou por completo. Ela decía, Simone Ortega, que esa, o triunfo debíase, cada unha das receitas estaban probadas na cociña. E os tempos non funcionaban aquelas receitas, non como outras, e uns copian de outros e tal, e un se pon a receita, sale un Cristo. Con esas funcionaban, as cousas saían. E tanto triunfou que o recetario de Simone Ortega foi o terceiro libro máis vendido na historia editorial española. O terceiro, despois de la Biblia e do Quixote. Aí está xa a gastronomía. Bueno, pois en Galicia, o de picadillo tivo tamén un éxito, foi un bestseller enorme, un long seller, hai moitísimas edicións. Hoxe en día ten o problema de que todo está en arrobas, cuartillos, entón convía unha tabla de equivalencias, unha actualización. De feito, as reedicións modernas do picadillo, Manuel María Puga y Parga, que se chamaba este orondo alcalde, maravillosa persoa, para entender e aplicar con pouco de xeito as receitas de picadillo, que teñen esa gracia literaria, un sentido de cousas, de paso, e tamén que están previstas para cociña de ferro, que non é a de vitrocerámica. Entón, non tarda o mesmo en prepararse pois un prato calquera na cociña de carbón ou de leña que nunha cociña de vitrocerámica, verdad? E entón había tamén que facer unha equivalencia para que pudera seguir funcionando ese libro, e nas reedicións un pouco redundantes que se fixeron recientemente non se contempla ningún destes aspectos, unha pena. A ver se algún editor no futuro ten en conta, porque sigue sendo un libro interesante que se pode actualizar. Bueno, todo isto que veño de mostrar, se podo mostrar algo máis, non, xa nos chega. Todo isto que veño de mostrar, en realidade, é a cociña que se considera típica de Galicia, ou unha outra cousa máis, forza, algo así, típica galega, que é a cociña que se consagra no século XIX, un pouco na época de Rosalía Castro, na época en que a pataca se impón, en que o millo xa está ben asentado no país, que empeza a haber industrialización que combina con artesanía e que, bueno, a propia cociña de ferro é unha expresión da industrialización, ¿verdad? En Talurxia. Entón empeza incipientemente todo isto. Tamén baixelas un pouco máis sofisticadas. A mesa de manteis un pouco ten maior presencia, maior vistosidade. Todo isto é o século XIX, a cociña decimonónica, que chamamos cociña enxebre galega. Pero ten moi pouco que ver co que comeron a maior parte das galegas e dos galegos ao longo da historia de Galicia. Moi pouco que ver. E isto que vimos ver agora, a historia real, non a soñada, non a gran cociña galega, que un pouco tamén valoriza moito o producto esta cociña arquetípica, non? Eso retrasounos probablemente na modernización culinaria de Galicia que emprenderon os vascos, os cataláns e Madrid tamén. A santificación do produto. Galicia ten un gran produto. No século XIX, no século XX, os comentos da restauración, antes non había restaurantes. O restaurante é un invento do século XIX, da Revolución Francesa. En España empeza con Lardi, con outros máis, e aquí entre nós, únicamente nos hotéis importantes, había restaurantes, ou en cafés de importancia, el café español, por exemplo, tiña servicio de restauración, aquí ao lado desta rúa, onde está a librería esta de San Pablo. Pero non había probablemente restaurantes, eso prácticamente temos que agardar pues, a República un pouco despois, para que haxa restaurantes probablemente ditos entre nós. Bueno, entón, esta cociña
digo, do século XIX, era unha cociña, pois, sinxela, que valorizaba o producto. E decíase, e sigue se dicindo, que Galicia hai moi bo producto, moi boas carnes, hoxendía terneira galega, moi bos peixes, que a flota pesqueira deposita nas lonxas, moi bos cereais, moi bo produto de leite e produtos en xeral naturais de excelente calidade. E entón, como xa temos magníficos produtos, pois non hai que facer nada, santificálos. Entón, canto menos se lle toque, se afecte a todo eso, pois se preserve a autenticidade dos produtos, mellor andarán as cousas nas mesas galegas, non? Esta idea e mesmo esa difusión que dentro dos anos 60 se produce por toda Galicia das festas do produto, a festa do marisco, a festa de todo, que pouco a pouco se foron difundindo e siguen habendo, esas festas, en principio, sobre todo en principio, era un pouco do produto, e moito menos da gastronomía. Foron evolucionando e hoxendía se atende máis tamén a gastronomía e mesmo a innovación gastronómica, non? E tamén as condicións da inxesta, é dicir, que cando un vai a unha festa destas culinarias, pois que poda estar a gusto, non masificado, sin dar tantos cagazos, e en condicións agradables. Iso tamén se valora, se empeza a valorar. Antes as festas eran así un pouco a la pata a la llana, non? Veña para diante. Bueno, fomos refinando un pouco, pero esta idea de que o produto hai que respetalo e santificalo e tal foi unha idea dominante durante moito tempo, eu creo, frenou o desenvolvemento da inventiva culinaria. Decía don Álvaro Cunqueiro que na gastronomía o ser humano puxo máis imaginación probablemente que na guerra, que puxo moita, e que no amor, que tamén hai bastante imaginación en eso, na escena erótica. E que, bueno, é importante ese plus, porque as persoas padecen dúas doenzas fundamentalmente. Decía, creo que era Oscar Wilde, a mitad da humanidade morre de fame e a outra mitade morre de tedio, ¿verdad? Está Baudelaire e esta idea del fin da depresión e del desánimo. Bueno, a xente acomodada, efectivamente, cae no tedium vital, non? En esta cousa de que da monotonía, no inverno agora, tal. Entón, bueno, unha das fórmulas para dar cor e ledicia aos nosos días é presentar e preparar os alimentos de maneiras diferentes, que non saiban sempre igual, non? Entón, bueno, ven está o produto e hai unha liña culinaria moderna que insiste tamén no respeito aos produtos, pero ao propio tempo está tamén moi ben insectar imaginación, creatividade culinaria aí, non? E iso dá gran felicidade e variedade á vida e gran color. Entón, isto agora está moi claro, creo, pero durante moito tempo non estivo, e os propios chefs en Galicia tardaron bastante en encontrar unhas condicións de posibilidade favorables para innovar, porque a xente non pedía esos pratos nos restaurantes. Agora sí, xa empeza a pedir, non? Inda que hai reservas. Se te dice, bueno, a culinaria está moderna, tá, novel cuisine, sí, bueno, unha cousinha pequerrecha e no prato. Será exquisita, pero francamente é escasita. E tal. E claro, paciente, chico, estamos nunha época en que hai unha epidemia de obesidade no mundo, hasta os nenos tan obesos hoxe en día, necesitamos exercicio e ser máis prudentes coa inxesta. E, bueno, non hai máis remedio que o pouco prato o moito zapato, que decía aquel médico famoso. Pouco prato o moito zapato. Disminuir a inxesta ou activarse máis, moverse máis, consumir máis. Entón, esa crítica de que son escasas as racións non é unha crítica demasiado asumible, da que por veces asa certas exageracións no prato e encontremos motivo de queixa fundada, que pode ser. Ben, isto é unha, en fin, característica dos tempos presentes. Hoxe en día estamos nunha etapa, bueno, de desenvolvemento culinario importante. Xa, pues, os nosos chefs, pues, bueno, teñen un prestixio e
un éxito y un clima social propicio, que también es fundamental, y mismo pues, consiguen estrellas Michelin y triunfan fuera de Galicia, etc. O sea que ahí estamos en un momento prometedor y estimulante, ¿verdad? Y ainda, outro aspecto, empeza a haber mulleres chefs, que este é outro aspecto. Ata agora, as mulleres tiñan un teito de cristal en todo, tamén nos fogóns. Aquí se dá un paradoxo particularmente grave, e é que, bueno, quen nos mantivo vivos e saudables aos nosos tataravós, foron as mulleres, porque eran as que cociñaban. Cociñaban en todas partes, para elas e para os demais. Nas casas labregas cociñaban as mulleres, nas obreiras tamén. Nas rectorais dos curas eran mulleres sempre as cociñeiras. Nos pazos da fidalguía había mulleres ao fronte delas. Recordade a Emilia Pardo Bazán, Os pazos de Ulloa, La madre naturaleza, as novelas dela e outras novelas testimoniais que revelan inequívocamente ese feito. As mulleres están ao fronte dos fogóns por todas partes en Galicia alimentando a todo o mundo. Ainda máis, para os homes era unha vergonza, para o home típico galego, era unha vergonza que estuvieran cociñando, entrar nos fogóns. Era humillante. Non querían saber nada da cociña, con moi poucas excepcións, algún caso vería, non? E modernamente, pois están as barbacoas, cando é público e no sardín e lucido e non sei que, entón o home pois fai un pouco de barbacoa, pero aínda sigue habendo dificultades para que os homes se poñan o mandilón e o sombreiro de chef e se poñan a cociñar, non? Hai dificultades. Hai un autor, Xosé Lesta Meis, que escribe algunhas novelas, unha delas é Estevo, que son magníficas, porque dan conta de como era a vida popular a fins do século XIX, comenzas as primeiras décadas do XX, xunto con outro, Quenqueirades, García Barros. Bueno, tenemos testemunhos literarios realistas que nos dan conta de como era este efecto. No de Lesta Meis, por exemplo, hai un dos personaxes, Valdea, que emigra a Cuba e vai a unha explotación de cana de azúcar. E ali atopa na cociña a un veciño da súa aldea, que está na cociña. E entón este síntese fatal. E lle suplica o recén chegado que por favor non vaya a contar por carta aos veciños da aldea que o viu na cociña, que sería un deshonor terrible, que non conte eso, non sei que, e tal, o escribe a angustia deste home temendo que na súa aldea se saiba que cociña, que é un cociñeiro. Era unha vergonza tremenda para este homem. Bueno, hai máis testemunhos, en algún dos libros os recollo e os documento deste mesmo tenor, como pois os homes non querían saber nada en Galicia en conxunto coa culinaria. Eran as mulleres as que encendían os fogóns e as que padecían eses fumes nas lareiras e as doenzas de costas, porque hai que ver, despois de ir a por auga, cousa que tenían as mulleres e os nenos, a auga corrente chega a Galicia nos anos 60, a maior parte da poboación, fora do centro das cidades, que chega un pouco antes. E había que ir a por auga aquí a Fonte, e teríades visto fotos da Praza do Toural, unhas fileiras de mulleres agardando turno coas sellas postas para coller auga contra o tono do gran, que o cano botaba pouco, entón tardábase bastante en chegar a sella. E logo cargando con estas sellas pesadísimas na cabeza, ¿verdad? E varias veces o día repetindo esta operación. Como quedarían as cervicais e as costas desas mulleres? Pois ben, despois, tiñan que traballar na lareira, que non é a que mostrei eu antes, que era tiña certa altura, chimenea e demais, que é a típica burguesa ou campesinha acomodada, moi poucas, un 5% pode haber no mundo rural, e nos pazos. Era unha pedra posta no chan, a lareira característica. E aí estaban as mulleres, copote, a cocción galega e a lume manso. Faise moi lentamente. Leva dúas horas e media, e hai que remexer de cando en vez, manter o lume no nivel de con 20, engadirlle un leño, etc. Que non reborde a cocción, que non pare tampouco. Aí están as fillas axudando as nais. Por eso Vicente Risco decía aquello de que as nenas en Galicia eran unhas naiciñas,
traballaban como as nais, estaban con elas en contacto e axudábanas no cuidado dos cativos e na cociña con elas. Bueno, pois ali estaba, dobrando os piñazo, currando nas lareiras, preparando o condumio, tanto nas lareiras como despois nas cociñas de ferro, que tamén quentaban moito, demasiado, con estar moi cercanas a elas. O contaba Ramón María del Valle Inclán, que mercou unha cociña de ferro en Vigo e a levou para Póvoa do Caramiñal, fixo a levar a Caramiñal. E despois en Madrid tamén tiña un fogón na casa cando estaba divorciado na República, un dos poucos que se divorciaron na lei da República, e cociñaba él para os fillos, para divorciados, poucos. E entón, el queixaba, se tiña máis o cancro de vexiga, e entón, o calor daquel fogón que daba, pois, mataba-o. Dicía, o contan unha carta. Usted non sabe este calor que padezo, tal, porque cando cociño, cos nenos, non sei cantos. Pois, sí. Bueno, pois, hai as mulleres sobrecalentándose con esa intensidade de calor que emiten a cociña de ferro, que quenta moi ben, unha cociña onde se fai a convivencia da casa, pero que estar pegado a ela non ten ninguna gracia. Aí está, as mulleres un pouco deteriorando a súa saúde. Logo, por riba de Engádega, non só eran as que cociñaban, sino que estaban discriminadas despois no reparto dos alimentos. As mulleres, porque nada se repartiu por igual nunca, nada, en ningún caso. Entón, aínda hoxe quedan vestixios de todo isto. Hai mulleres que dicen, a mí o que me gusta é a cabeza do peixe. Ou, nunha carnicería, escoitas, é dicir, a unha señora, déame, por favor, un bisté para o meu marido. Dela non. Ou sacrificarse polos fillos. Ou tomar o arroz queimado, sin cando non lle gusta o arroz queimado. Ou se hai invitados, e hai algo de marisco, unhas cigaliñas, pero non chegan, porque hai moito invitado con apetito, entón elas dicen, no, a mí es que me gusta mucho aquí el arrocito, los granos de arroz, pero yo el marisco no me gusta mucho, e sacrifican, etcétera, etcétera. Tiene esa actitud sacrificial y, bueno, unha tradición patriarcal, intensa, petrucial, entre nós, que decide que as maiores talladas eran para os homens, os que repetían e comían as mellores carnes, etcétera, etcétera. Tamén se consideraba na mentalidade tradicional que as carnes de enxundia, de osas e tal, que había que comer coas mandíbulas así como Dios manda, ¿no? E tal, non eran propias para mulleres, que eran indecorosas e impropias, que mellor un bisteciño, unha cousa pica carne suavinha, lixeira, e además o peixe, isto conta Pierre Bourdieu na libro da distinción, como en toda Europa, pois se consideraba que os peixes, en conxunto, connotaban feminidade, porque era un alimento que se tiña por pouco nutritivo, o peixe. Entón, era para enfermos, para mulleres, para xente así, en fin, que non necesitaban, non tiñan unha naturaleza vigorosa como os varóns, que necesitaban carnes resas. As mulleres eran o sexo débil, se decía, e entón, pues, alimentos en consonancia, de pouca entidad, suadiño, en menor cantidad tamén. E eu unido esta mentalidade sexista a discriminación, a discriminación alimentaria e vitícola, porque tamén no reparto do viño, que era outro ben escaso e importante e tamén un alimento, as mulleres tiñan menos acceso ao viño. Ou a sidra, que era outra bebida importante na historia de Galicia. Agora comentaré un pouco. Bueno, o viño é un alimento e máis moitas cousas, ¿verdad? Cousas fundamentales para a calidad de vida dos galegos na historia nosa. E nas zonas que non son de producción vitícola, son as cantas e nas cidades, o viño era un ben escaso que había que mercar. E a xente tiña poucos cartos. Entón, o viño era para o home. E as mulleres checase un chorriño na auga para darlle color. O rebaixado con gaseosa. Ou nada. Nas zonas vitícolas, como o Ribeiro, por exemplo, o viño bo, ese vendíase, non se podía consumir na casa. E o viño de segunda calidad, ou de terceira, misturado con outras froitas, ese era o que tomaban no día a día. E tamén as mulleres aí considerábase que era moi, que non podían pasarse con ese viño, con esa xoana que chamaban as mulleres. De feito, o decoroso era que non beberan as mulleres. Ser abstemia estaba ben visto.
nun home abstemio, eso era inconcebible. Xa había un refrán, ¿no? Home que nin fuma nin bebe viño, o demo leva por outro camiño. Eso non inspiraba ninguna confianza. Cambio, unha muller abstemia era decorosa e virtuosa. En fin, unha historia de discriminación. Pero volvamos ao fío conductor desta argumentación. A muller cociña, a muller vai por auga, a muller come, está discriminada na alimentación. E cando xurde a moderna culinaria, xa no século XX, entre nós, en Francia chegou antes, e aparecen os chefs, en Francia aparecen cando nos castelos e residencias señoriais os chefs perden o traballo porque a monarquía pasa horas difíciles e algúns perden a cabeza por mor da guillotina ou se exilian. Entón, os cociñeiros, homes, quedan en paro e entón montan restaurantes para a nova clase social que é a burguesía, e aí aparece o restaurante moderno. Bueno, pois se prestixia, empeza a prestixiarse o oficio de cociñeiro, que normalmente nunca tivo unha gran categoría dentro do persoal de servicio tradicional nos castelos e nas residencias señoriais. O cociñeiro era un máis. Tardou moito tempo en abrirse camiño e en prestixiarse e chegar a ser pois unha estrela como é hoxendía. Os cociñeiros hoxe son como os cantantes, como os futbolistas prácticamente, ¿verdad? Pero isto é moi reciente. Unha película que veríades moitos de vós, como era Abbey, como é? Abbey Road. No, es Danton Abbey. Danton Abbey. Abbey. Avíxedes algúns de vós, verdad? Recordades o momento en que o monarca, creo que Guillermo, verdad, chega, o que Unjetas, e iba a visitar aos nobres importantes de Gran Bretaña e vivían estupendamente a conta deles. Era temido este monarca. E entón chega a esta mansión e chega co seu personal de servicio, seu chef. E entón o recibe o mordomo na casa de Anton Abbey e o chef, que moi estirado e tal, e creo que italiano, además. Italia foi moi importante en gastronomía no século XVII, antes que Francia. Entón chega a esta mansión e o recibo mordomo, e o saluda moi cortésmente e lle indica o camiño da a porta da cociña do servicio. Pero o chef reacciona ensoberbecéndose e dice: "No, eu son o chef de súa majestad", e entra pola porta principal, ras, deixando o mordomo un pouco descolocado. Reivindica o seu papel. O chef non é calquera, non é un criado máis, é un creador, un artista dos fogóns. Esta idea tardou moito tempo en abrirse paso, era despreciado tradicionalmente. Bueno, cando se prestixia o oficio do chef, comeza ese proceso, automáticamente as mulleres as relegan. E hai escritos en Francia, no mundo gastrocultural múltiple, que indican que a muller carece de talento, de habilidades. Ademais ten o tema da regra, que se considera sempre que perturbar para as preves e para os viños e que tal. E entonces que as mulleres carecen de talento e de condicións fisiolóxicas idóneas para facer unha culinaria artística de calidade, creativa, etc. Que eso ten que ser homes, que son os que teñen capacidades e intelecto para isto. E entón relegan as mulleres con toda a cara. E que entón, bueno, cobra forza esta frase de que os homes, os chefs, cociñan e as mulleres fan de comer. Fan a comida, fan de comer, non cociñan, como é debido. Bueno, pois tamén en Galicia pasou este fenómeno. E entón, as mulleres encontraron serias dificultades para abrirse camiño e para ser reconhecidas e admitidas como protagonistas da culinaria e dos fogóns. E, bueno, así hoxendía temos xa dúas, tres mulleres relevantes ao fronte das cociñas premiadas con Michelin, os tres Michelin, e están rompendo ese teito de cristal e ese inveterado prexuizo que as relega. E está habendo un cambio aí que está costando Deus e axuda variar. Bueno, así están as cousas entón. E agora vamos a dar un pequeno repasiño así a como foron os nosos antares no tempo. A cousa empeza cos celtas.
Comían ben os celtas? Bueno, los relatos que temos, como de Estrabón, por exemplo, dice que bebían era auga, un pouco de viño, cando chegan os romanos por aquí, que traen o viño antes que a planta, logo chega a planta co cristianismo e a Iglesia Católica axuda que se difunda moito a... porque era fundamental para a misa. Sabedes que na comunión antes tamén se pimplaba un pouco de viño e algo de pan, entón daba gusto. E a xente, facía falta unhas racións importantes, por eso os mosteiros fomentan a viticultura e os foros coa obriga de plantar viñas ou tamén de plantar pomeiras para que houbera sidra, outra vida moi importante na historia de Galicia. Ainda quedan hoxe en día zonas onde se fan sidras e festivales, festas de sidra como testemunho daquel feito tan relevante. Ben, problemais na época primitiva, os castros galegos, había bastantes cousas. Está o porco celta, xa por aí, ainda non coa vitola reciente, pero xa andaba por aí feliz entre os castiñeiros e as bellotas, alimentándose estupendamente. A galiña aportan aos romanos, ven con eles, unha gran aportación. Bueno, e tiñamos prácticamente de todo, agás millo. Había un millo miúdo, mijo, que, bueno, algo era algo, non é o millo moderno, que logo mencionarei, pero xa era algo. Había tamén centeo, trigo, bueno, un pouco, pues, todas as especies pistícolas en abundancia, a costa daquela era maravillosa, como contaban do bacallao en Terranova. Cando se escura o banco de Terranova, chegaba un barco por ali e botaba un caldeiro cunha corda, levantaba, mergullaba o caldeiro, tiraba para arriba e saía chea de bacallaos rebordando. Ese era o banco de Terranova nun comezo. Ahora acabamos esquilmando. Por eso Europa se alimentou do bacallao gracias a Terranova, ese invento de Terranova. A pataca do mar, o bacallao, ¿verdad? Tan importante, das prasvisilias, etc. Bueno, entón peixes había abondo por aquí e, bueno, apréndese tamén os romanos, teñen... axudan bastante con isto do sal, as instalacións de sal do romanas son fundamentales para conservar os peixes e outras especies, e aí hai, bueno, unha fonte de exportación mesmo e de comercio e de mellora alimenticia, non? Bueno, andando tempo no mundo medieval, decíase que o fundamental era o pan, os cereais, o pan e, bueno, un pouco a penitencia. Nos tempos medievais a importancia da religión teocrática era decisiva. Eu non sei se non podíamos ver, ou mellor, un pequeno vídeo para non sobre o pan de cea. A ver. Al 6 de la mañana nos encontramos la masa reposando en una artesa, después de un amasado inicial de 60 minutos. Se traslada ahora hasta la mesa de trabajo, donde se divide manualmente en porciones de un peso aproximado de 1,2 kilos o también de 700 gramos. Apoyo menas lembranzas y alimento me de sons. Se realiza un primer amasado con movimientos precisos que van boleando la masa. Carlos se encarga de colocar las porciones, que van a reposar de 25 a 30 minutos. Mientras, el horno va cogiendo temperatura con la madera de encina. El reamasado se repite hasta 3 veces, con su correspondiente tiempo de reposo. Rosa y Isaura, la mujer de Carlos, son ya expertas en este proceso, una de las claves de la textura final del pan de cea. Aspiro a soñar esperta para hacer más levadeiro, este treito traizoeiro que guarda una fin incerta, e cantar a gorxa aberta. Antes de hornear, Isaura realiza un corte a las masas. Es la firma del panadero. No hay un corte igual. Se coloca la masa estirada en la pala. Y Carlos va distribuyendo cada una de ellas en el horno. Onde vou ao meu cantar, onde non hai cárcel.
En esta tanda han hecho 63 pezas de pan de cea. Colocada la hornada, se cuece el pan 2 horas a unos 200 grados centígrados. Y mientras pasa este tiempo, Carlos nos cuenta mil y una historias y anécdotas del pan de cea. Ahora se sacan las pezas y se van colocando en estantes de madera, donde seguirán madurando y enfriando durante una hora. El pan de cea es un pan artesano, elaborado de manera tradicional y con su propia identidad geográfica protegida. Es un pan de verdad. Mientras reposa, podemos escuchar el crepitar del pan, que aún sigue haciéndose. El auténtico pan de cea se distribuye en bolsas identificativas, que van cerradas con una etiqueta certificada. Ya seas más de corteza o de miga, el pan de cea te conquistará sin duda. Bueno, ahí tedes un pouco unha demostración de como era, como se mantén algo dos vellos pans, que non tiña máis que fariña, auga, sal e masa nai, que se pasaba, que se guardaba dunha vez a outra, ou se fería, ou se intercambiaba entre veciños a masa nai. Iso era fundamental. Hoxe en día os pans que se venden nas boutiques do pan, por exemplo, non teñen nada que ver con os pans auténticos. Todos teñen colorantes, saborizantes, potenciadores do sabor, conservantes e non sei cantos. Dá medo ler eses papéis onde por fortuna están obrigados a indicar que é o que teñen ese pan. Menos fariña, auga e sal, teñen de todo. Bueno, entón buscar un bo pan que custa traballo encontrar. Oxe, xa temos boas panadeiras, panadeiros en Galicia, Santiago algún premiado, por certo, pero ainda na praza, por exemplo, nas boutiques, pois costa traballo encontrar un pan completo, é dicir, un pan que sexa integral, de masa nai, ser posible sea de trigo de calidad, por exemplo, de espelta ou de multicereais, en fin, que reúna todo, que sexa ecolóxico, que non tiene un cultivo sin química, etc. Pois nas boutiques do pan, xe, non, que como quere, con masa nai, pero non integral, o integral que non teña, etcétera, etcétera. Están deconstruídos, pero non hai un pan decente. Un bo pan, costa traballo. De feito, na praza, hai pouco tempo que vendían era un que vinha de Cataluña, para cá. Ese era un pan completo. E era un pouco así. De feito, había a quien dicía que era un pouco caía de pesado, porque estamos afeitos a uns pans moi livianos, moi lenes, e con moita química de Dios. Entón, pues no, cando tomamos algo de verdad, nos pasa como co leite de vaca, que nos mata. Tomamos a cantidad de proteína que ten, e de grasa, e todo isto, ¿no? No, en fin, un se falla todo malo, pero con máis dificultad. E, en fin, hai ese pan que vende Cataluña, a ver si, creo que xa ahora se fai en Santiago un pan completo, bon, e con esas características, que é un pan mesto. O pan tradicional era mesto. E, como digo, facía de prato. Cando se cortaba un araco de touciño ou a pataca que se collía da fonte común, se puña no araco de pan. E aí se cortaba. Como fora un pan lixeiro, un corte na man considerable. Tiña que resistir. Facer de prato. Alimentaba, enchía moito. Daba sensación de ter comido. Sensación de repleción. Era un cheo con ese pan. Bueno, o ideal da xente era comer un pan branco, pan de trigo, pero era o pan dos ricos. Na Idade Media e hasta os nosos días, hasta os anos 60, en que se produce un cambio de paradigma entre nós coa sociedade de consumo e coa introducción dos lácteos, etc. Hai un antes e un despois, nos anos 60, nese momento, pois era moi difícil facer todo isto. Ben, o pan de trigo, por tanto, era un pan de ricos. O normal é tomar o pan negro, o pan de centeo, ou un pan de mestura, que se chamaba, que tiña centeo e tamén
algún otro cereal, rara vez trigo. O trigo reservábase para as festas, igual que un cabrito ou algún outro animal así, ou comer un polo, unha galiña, en tempos era algo que só se podía facer na festa do patrón, ou no Naval, ou algunha festividade parecida, ¿verdad? Esto era o habitual. Ben, este pan, como digo, duraba 15 días, empezaba no inverno, en particular, a invernía, empezaba a poñerse valorento, mohoso, e aí comelo igual. Entón, unha técnica que se empregaba dentro da estrategia de supervivencia, que é moi interesante ver como a xente reciclaba e reutilizaba todo, era que cando se puña o pan así, aproveitábase que outro veciño cocía o seu pan para darlle ese molete, por exemplo, que estaba xa un pouco estragado, na fornada. Deixábase un tempo cocendo, unha hora, dúas horas, e o mofo secábase e xa estaba comestible outra vez. E así se reutilizaba, non se tiraba nada. Outra estrategia era botarlo no caldo. E se me gallaron no caldo, e ali, bueno, casi un medicamento, no caldo. Ou raspar un poquinho con a valla e comelo igual. En fin, nada se tiraba. E era para as pitas, o que son as frangullas sobrantes. Non? Este era un pouco o pan medieval e hasta a Revolución dos 60. Logo, outra maneira eran as típicas papas, as papas pegas, as papas de millo, das que algún de vos tenedes aínda noticia. Eran maravillosas, a xente estaba encantada desas papas, eran de millo, de centeo, botábase un chisco de leite, quen podía, porque o leite era algo que a xente tomaba con parsimonia, igual que o aceite. Mercar estas cousas era cara, non se podía. Entón, solo a xente acomodada pues, podía botarlle un pouco de leite ás papas. Un pouco de leite ás papas. Os demais eran con auga e punto, pero sabían ricas tamén. Igual que co chocolate, outra cousa que entra un pouco despois da Edade Media, no século XVII, que no XIX está moi difundido por Galicia. De feito, hai chocolateiras por todas partes, pero o chocolate é esluído por completo, o chocolate popular. E unha onciña nun pote con auga, e eso era o que se tomaba de chocolate cando estaba un doente ou unha tarde así especial para os nenos. Tampouco se podía tomar chocolate así e tal. O oficio do chocolateiro, que nos fala Cuevillas, chegando aquí a Santiago, as casas importantes, que cheiraban a chocolate recén feito. Eso é para ricos, ¿verdad? Outro era popular. Entón, nas casas modestas, a cousa era así. Pois todo con moita escasez, o aceite, o leite. O leite vendíase, igual que os xamóns, cando mataban un porco, que era un porco por familia, que tenía que durar todo un ano. Entón, non se podía así abusar moito, había que conseguir que durase, que aí esa habilidade das amas de casa para conseguir repartir as partes do porco de maneira que aguantaran todo un ano. Era todo un esforzo notable. Eu, un campesiño normal, nunca tomaba un xamón. Levábamos a feira, xa había o oficio de xamoneiro que iba polas casas mercando esos xamóns aos labregos. Os levaba despois as feiras para revender ou as casas dos ricos. Non, era imposible, un xamón tía un valor importante, comercial, e a xente non os vendía. Vendía o leite, vendía os xamóns, vendía os ovos. A tortilla de patacas nunca foi popular. Era cara os ovos, salvo algún momento en que as pitas puñan bastantes ovos e podían permitirse algo, tal, pero senón, había que vendelos, había que pagar os impostos que van medrando de no gravame desde a época moderna ata contemporánea coa legislación fiscal liberal. O gravame medra ainda máis, incluso coa exención do desmo dos cregos que se consigue no século XIX, ainda que algúns cregos resisten, siguen cobrando. Para conseguir eses cartos había que vender os produtos que non podían comer a maior parte da xente. Por iso que a dieta que vimos en principio, aqueles platos maravillosos, son os platos edita soñada dun labrego corriente e moliente. Estaba tamén outro aspecto. Julio Camba, en La casa de Lúculo, obra maravillosa que vos recomendo, moi divertida ademais, di que la alimentación en España, en Galicia, se compuña basicamente sobre dous pilares, a saber, o allo e os prexuizos religiosos. A Igrexa tiña un poder inmenso, non só era a vixilia, eran os venres do ano, algúns sábados, total. Meijide Pardo calcula que uns 120 días o ano eran días de vixilia
de xaxún ou de non promiscuación, que era unha cousa que esa instituiu na cal non se podía mesturar peixe con carne. Así era. Bueno, entón, 120 días, es que non se podía tomar proteína cárnica. Que facía a xente? Pois, o día complicado. O día complicado. O caldo, por exemplo, ten unto. E os caldos dos ricos, máis cousas. Como que vimos aquí, ese caldiño, verdad? Dicía Castro Viejo, non? O caldo, o ideal do caldo, é aquel que na cal posta unha culler dentro do pote, manténse en pé, pola consistencia que ten. Na pote popular, a culler caería de vez, por un lado, porque non tiña que ir máis que a uiña, unhas favas, moi importantes as favas, como tamén a berza galega, que alimentou tantos galegos, eh? E un caldo así, pues, en fin, de pouca sustancia. E unto, fundamentalmente, unto. Mellor un chisquiño de touciño, é unha pataca. Unto. Pero unto estaba tamén, entraba dentro do capítulo das prohibicións eclesiásticas. Era un tabú. Entón, que se botaba o caldo? Pois non quedaba outro que facer un caldo con aceite. Pero aceite, como digo, hai que comer caldo na tenda por cuartillos, era caro, non se podía. E, ademais, tampouco nutría moito. A xente, para ir traballar despois as leiras, con aquel caldiño de aceite, non se sentían felices. Entón, a Igrexa estableceu un procedimento para resolver este asunto de escrúpulo de fe, ou escrúpulo moral, consistente na bula da Santa Cruzada. A partir do século XVI, se instituiu un imposto que era para a cruzada, decían, que recaudaban todos os cregos das parroquias vendendo a bula. Veredes, en das casas aínda se conservan este documento de bula que ve que mercar, yo creo, non? Entón, con eso quedaba dispensado para poder tomar tranquila tan ricamente un vendres, pues un bistecillo ou algo así. Pero había que mercalo. Todas as familias toleaban. Hai un chiste de que un crego farto xa de que os feligreses se foran ali a marear, mire, se somos todos da familia, unha bula non hai un desconto e tal, e pa os nenos non custa menos e tal. Xa o tipo farto di un día na misa de 12 predicando: e queridos feligreses, en adiante tedio moi claro, quen teña cartos, que merque a bula e que coma carne, e que non teña cartos, que coma a bula, que non mare. Era xa cousa. Bueno, esta dieta popular que esbocei un pouco completábase, como digo, co viño, que era indispensable. Non había outra cousa máis que, a partir do XVII, do século XVII, un poquinho de chocolate. Ni siquiera aguardente. Aguardente, a arte da destilación, practicábase nos mosteiros, por exemplo, os licores, benedictinos, entonces, nos pazos, pero na burguesía, e de importación, aguardente de Holanda, pois, unha exquisitez. Pero no medio campesiño non se sabía destilar aguardente. Non se aproveitaba o bagazo. E esta popularización da e oficio de poteiro da caña é de mediados do século XIX. Coincide na cronoloxía coa pataca. A partir de 1850 entran nos fogares galegos as patacas e a caña. Co cal, temos aí un plus importante de calorías para funcionar. Unhas e outros. Bueno, a caña, por lo tanto, vai ser fundamental, pero o viño está presente toda a historia de Galicia e seguirá inexcusablemente ata os nosos días. E era fundamental. Era carecer de viño, era ter unha vida moi miserable, porque era un alimento, eran calorías, era un medicamento, un remedio, non só para un catarro, casi toda a medicina popular, deses menciñeiros dos nos fala Álvaro Cunqueiro, na escola de menciñeiros, fago seus preparados con diversos ingredientes, entre os cales está casi que invariablemente o viño, en particular o tinto, que era o máis popular, moito máis que o branco, viño difícil de facer, máis de xentes acomodadas. Mediciña, alimento, calefacción interior, pasábase moita friaxe, o viño quente ao corpo, non digamos xa o viño quente, o viño do burro cansado, as papas do burro cansado, que xa era. Eso xa era, en fin, vector fundamental de motricidade na época. E era a festa, unha festa sen viño. Xa decía Rosalía naquel poema: todiñas peneques na festa, no, se viras marica na festa, tal, nosa señora detrás do tonel, media mareada, verdad? A festa sen viño, o amor, o cortexo, aí estaba o viño, darse palabra de casamento, tomar un viño, a parella, o trato comercial, veña un viño e morra o conto,
los feirantes, entre los acordos distintos. En fin, era indispensable para a convivencia e para a alimentación da xente, tanto que toda a invención da viticultura heroica da Ribeira Sacra e o esforzo en Ribadeo e no Viveiro por ter viñas como fora, débese a isto. Até había que ter un viño de seu, era moi difícil telo de importación con aqueles transportes que había e cos poucos cartos disponibles, non había que cultivalo se se quería beber. Entón a xente pelexaba, investía enerxías e tempo para conseguir algo. Onde fora un viño ruín que se estragaba no verán, que non tiña moitos grados, 8 grados era un promedio do viño popular, pero era algo. Entón, eso daba calidad de vida. Viño era calidad de vida na historia dos xantares. Bueno, eu propoñovos, si queredes, para acabar así un pouco alegremente, antes de pasar o turno de preguntas, que escoitemos unha canción dedicada a este... a este excipiente da nosa gastronomía que é o viño, a oda ao viño, unha oda ao viño, e logo facemos o turno de preguntas. A ver si a tecnoloxía nos axuda e podemos poñer a letra, porque ademais podemos facer un divertido karaoke aquí, cantando todos, e alegrar as gorxas, xa que estamos falando de inxestas e de alimentación, que menos que cantar un pouco. Despertará. Pacazamos.
sea.